Sabedes que o vindeiro 12 de agosto temos un eclipse de sol? Un eclipse de sol é cando a lúa se interpón entre o sol e a terra. Sabedes que hai distintos tipos de eclipse? Total, parcial e anular. Para que se produzca un eclipse é necesaria a sitixia, que é o aliñamento perfecto entre os tres astros. E tamén é necesaria unha proporción cósmica. É dicir, que a lúa ten que tapar completamente o sol. Isto parece moi complicado, pero vamos a ir ao patio e ímolo explicar. Pero sabedes que aínda que a lúa é 400 veces máis pequena que o sol, como o sol está 400 veces máis lonxe, nós o vemos igual. Entón, vamos facer un experimento. Chloe, quédate acá. Con esta boliña tan pequena vades ver como tapamos o sol. E así temos o noso eclipse solar.